Cando chega o xoves pola tarde, un dos momentos máis agradecidos con Nusca Chousa é achegarnos pola nosa horta, o noso hortiño, e ver como están as cousiñas, ver que podemos plantar, que podemos recoller. Hola Nusca, que tal? Como estás? Hola, que tal? Moi boa tarde. Bueno, xa estamos moi pendentes do que acontece aí na Illa da Toxa, no foro Atoxa Vínculo Atlántico, de contado vai intervir a súa majestade o rei Filipe VI. Estaremos ali cando comece o seu discurso, despois de entregar o primeiro premio que entrega este foro a Josep Borrell, o que foi alto representante da política exterior europea. Estaremos de contado por alá, pero antes ainda temos un tempiño para falar do noso e sobre todo para dar satisfacción aos ointes da tarde. Mira que nos chegaron preguntas, curiosidades ao longo destes días. Sí. Unha barbaridade a lección de seguidores que tes, Nusca. Que maravilla, que lles das, que lles das. Alegría. Dios de alegría. Alegría que non falte nunca nesta vida. Que non nos falte. Bueno, pero eso non yo dou, eso solo yo amaso. Claro, pero si a horta está ben cuidada, logo que rico todo. Mete cubisa, sí. Hai moita diferencia. Mira, vou comezar por unha pregunta que nos chega. Hola, boas tardes, unha dúbida sobre a alimentación das vermicomposteiras. É necesario equilibrar o carbono nitróxeno como nas compostoiras? Ou o resto de vegetais verdes e borra de café sería suficiente? Non é o mesmo tipo de compostaje. Porque nunha composteira, si que necesitamos equilibrar o carbono e máis o nitrógeno, ou sea, o que botamos, digamos, cousas verdes e cousas secas. Ten que ser un equilibrio. Porque ten que haber unha descomposición de pequenos bichos, insectos, bueno, de moitos bichos que viven allí. Pero nunha vermicomposteira non queremos unha descomposición do produto que botamos. O que queremos é que as bichocas, as miñocas, neste caso californianas, que son as que mellor se adaptan a vivir en cautiverio, non valen as nosas daqui típicas de toda a vida, non, porque as daqui non viven a justo en cautiverio. Aparte, as nosas, daqui as autóctonas, esas que son grandes como culebras, viven moi subterráneas. E viven en solitario. Sin embargo, a californiana vive a de arriba, por eso sempre a podemos ter na parte de arriba, comendo e compostando ben, e vai a vivir ben en comunidade. Podemos ter miles de bichocas en un sitio moi pequeno. E o que queremos conseguir nunha vermicomposteira é caca de miñocas. O sea, non queremos que haba un equilibrio entre carbono e nitrógeno, o sea, entre cousas secas e cousas verdes, porque haba un bo compostaje, sino porque se manteña unha humedad que non sea excesiva para as miñocas, pero ten que ser continua porque as miñocas necesitan no seu corpo humedad. Temos tamén unha nota de voz, imos escoitala agora. Lembro teléfonos 981540979, 981540989 e tamén un número de WhatsApp que xa coñecedes. A ver que nos dimos antes. Hola. Nada, moitas gracias a ti por chamar. Moitas gracias, Mercedes. Mira, as favas de Lourensá, en particular, onde mellor se dan é no pueblo de Lourensá. O sea, é un pueblo moi pequeniño que ten unhas características climatológicas que é onde se dan mellor, porque no pueblo do lado non se dan igual. O sea, ten unhas características de humedad relativa continua todo o ano, incluso no verán. Eso para pesar, o sea, as de Lourensá son como máis delicadas a hora de sacar unhas vainas bonitas, blancas e tal. Si cando as abrí estaba a vaina por dentro, por fora, seca, e ao abrilas aínda non estaban ben secas, podemos las poñer a secar. Podemos non, debemos de poñer a secalas antes de jardalas, a non ser que queiramos un produto verde que non queiramos despois hidratar antes de cociñalas. Pero se lle collen como unhas manchas negras ou poñelas a secar,
eu penso que esas xa tiñan o hongo antes, o sea, unha vaina non colle hongo, o que colle hongo é a planta xa, o sea, esa planta xa estaba infectada de algún hongo cando as colleu, segurísimo, porque a vaina de un aquel seco non colle hongos. Temos máis dúbidas, sí, máis consultas dos ointes, verdade? Temos moitísimas, hoxe, hai que darlle moita caña a esto, hai que darlle moita caña. Mira, pregunta. Teño a planta peramelón ou pepino doce. Sí. E ten moitos froitos. Como chove tanto, estaría ben no invernadoiro. É o primeiro ano que a teño, porque non deu unha envidia, di que lle deu envidia a túa. É do Val do Dubra, o sea que non sabe se o clima vai ben. Sí. Teño a plantada nun capacho grande. Nun capacho grande, bueno, pois no Val do Dubra, un pouquinho máis para o interior, claro, non é unha zona que cando empezan a vir os fríos, pois son un pouquinho como... Bueno, ti vasme interrumpir cando se é necesario. Sí, non te preocupes, que eu estou cun ollo posto na toxa e outro ollo aquí. É outro aquí, vale. O peramelón este. É o meu, o peramelón. A planta do peramelón, que por certo foi un precursora de que houvese un montón de xente pedindo, porque a verdade que me mete envidia o froito cando o ves, non? Chámase pepino dulce ou peramelón, porque si o colles verde, que se pode consumir cando está ainda verde, vai xa saber un pouco a pepino. Ten un sabor moi parecido ao pepino e cómese da mesma maneira que un pepino, en ensaladas ou como suelas comelo, non? En batidos ou así. Pero se chega a madurar, que colle un color como anaranxado clariño, as inconfundibles vetas violetas. Ten como unhas vetas atravesando color violeta. Entón aí está maduro. Se o comes así, vai xa saber igual que un melón, pero non un melón dulcísimo, non ten excesivo azúcar. Entón, sabe como un melón un pouquinho verde. ¿No? Entón, si ahora non lle vai dar tempo a madurar, porque é o tipo de solanáceas, faríanlle falta horas de sol. Entón, os froitos hai nos que comer con sabor al pepino, non tanto esperar a que madure. No Val do Dubra posiblemente haba máis xeadas que aquí a carón do mar, estou casi segura, non o sei, pero me imagino de que sí. Entón, casi é mellor que colla o capacho e que o poña no invernadero, porque aínda que soporta ben o frío, e caínlle todas as folliñas e queda aí o pobre medio moribundo, na primavera volve a rebrotar, o sea, rebrotan as follas, e cunha forza tremenda outra vez. Pero si pode metelo en dentro, xa que ten o capachiño, pois. E que lle faga esquejes, para o ano, esquejes, para que probe en fora como se lle dá fora. Ah, bueno. Para non quedar sin ela, que pega moi ben de esquejes. Mira, Belén, que é de Ortoño Ames, di que ten navizas, pero sí, teñen unha cor, un piño amarela. Xa. Entón, di que te vai mandar unha foto porque ten unhas picadas nas follas. Sí. A ver se sabes ti que pode ser que terá que facer para que as navizas lle estean mellor. Sí, mira aí a foto antes que me enseñaron. Ah, xa. Sí, e o problema é que eu ves, o que veso nesas rabisas é o que eu lle chamo a nevaren. Cando unha rabisa aneva, ou tamén, bueno, a nevar díselle a calquera planta, pero normalmente son ou rabisas, ou cando faz o plantón de coles, de coleiros, non? E che anevan. Que é anevar? Teñen tal cantidad de agua, de encharcamento no chan, que as raíces non son capaces de acoller os nutrientes que necesitan, beben demais, digamos, e amarillean. E quedan como se foran enanas. O sea, son adultas, pero quedan enanas. Non van nunca a ser capaces de reproducir. E eu, polo que vi na foto, aparte dun problema de babosas, caracoles, lesmas e demais limacos, porque ten moitos buratiños, eso teria que tratar de outra maneira, pero o de que están amarillas, que aneven, nunca vai a ser unha planta grande. Entón, este ano eu penso que esas non llevan arriba. Que intente volver a plantalas, pero que faja como un sepellón, un caballón para arriba, ou un rejos arredor do tallo no que a sementa, para que poida escorrer. Que non estea como baixo e que se encharque, e que quede encharcado todo o tempo, porque as semilliñas sí que van a nacer, pero van a quedar así de pequeniñas, ao mellor de 10, 15 centímetros, e totalmente amarillas. E non son capaces a salir de... Se non as sacas desa humedad tan intensa, non van a ser capaces a medrar. Bueno, seguimos. Seguimos. Hai que dar satisfacción aos oyentes da tarde. Outra, quixera facer kéfir do leite das miñas cabras, pero non sei como conseguir o nódulo que fai falla para
para conseguirlo. Sí, claro. A ver si das un consejo. Mira, o que me dará a mí ter leite fresco de cabras para hacer o meu kéfir con eso. Pero bueno, o realmente importante, si queres hacer kéfir, é ter nódulos de kéfir, porque senón é imposible. Os nódulos non se poden fabricar da nada. Iso é inviable. O sea, eu sei que hai xente, que hai vídeos que, ademais, mirinos adre, digo, a ver que milongas conta aquí esta persona que di que é capaz de fabricar kéfir da nada. Isto é exactamente o mismo que se eu dixera vou fabricar unha ovella na miña casa, da nada, o sea, con leite de ovella, vou fabricar unha ovella, imposible. Porque é un ser que leva vivindo na terra pois tanto tempo como unha vaca ou como unha... Donde saleu a primeira vaca? Pois, do mismo sitio onde saleu o primer nódulo de kéfir. Está formado. Entón, a única maneira de que o teñas, é buscando unha persona en grupos de WhatsApp ou non sei, se vas a alguna clase de aeróbico ou que sexa, preguntar, porque se hai alguén que o teña na casa, non vai a ter problema en darche, porque se reproduce un montón. O sea, se o tes activo alimentando-o continuamente, teste que desfacer del, non porque, a ver, eu congelo, sí que yo dou a moitísima xente e tal, pero bueno, que non fago é nin enviálo por correo, nin porque é unha traballeira, mas non sei nunca como vai chegar. Pero se busca xente de arredor, se non a través de internet, e atápase de todo. En internet está todo. De todo, hasta estou eu. Todo. Tamén está desde aí un tempo. Sí. Oye, es que, por certo, aproveito para recordar os ointes da tarde que se queren seguirte a través das redes, como teñen que facer. Ah, pois, sobre todo no meu canal de YouTube, que é onde van a encontrar moitísima máis información de todo canto eu falo, en vídeos completos, onde non deixo detalle atrás, e que se chama Alma da Bella Chousa. Alma da Bella Chousa. Un día explicarei o porqué do nombre, que é moi chulo. Nas miñas redes sociales como Nusca Chousa. Mira, faime gracia porque temos aquí unha persoa que pregunta e chama de Hola Ana. Moi mal. Sabodes, vou na desheredar. Estaba sabodes de dar. No, pero non porque di, gústame ver os teus vídeos, é dicir que te sigo no canal. Que sabes quen es. Claro. Tamén é gracia que me despistou. E di, trato de poñer en práctica o que explicas tan ben. Ah, que ben. Entón, quero preguntar. Tra cando é o tempo de sementar o ceboliño para despois ter boas cebolas? Debe ser da túa zona, eh? Sí, porque dixo o con ese, cebola. Especifica, son de Zas. Pois non é da miña zona. Pero bueno, somos da zona occidental. Estou máis preto de Santa Comba. Digo polo tema do clima. Claro. Bueno, mandaxe moitos ricos abrazos. Ai, que guai. Xa que é unha seguidora, ainda que te dá, chame... Chámame Ana. Porque sabes que hai xente que pensa que ao mío, se me chama Nusca, é como... Ana, Nusca. Degradante, sí, non sei. No, pois no, gústame, ademais, gústame, máte que me chame Nusca. Nusca ou Anusca ou Nusquiño, aí xa... Que lle decimos o cebolinho? Pois mira, ter unhas boas cebolas é totalmente independente de cando as vayas a sementar. Iso son outras cousas, tens que coidar a terra, tens que coidar as cebolas, tens que... Ter unha boa cebola non quer dicir, agora sei cando vou a sementalas e así xa sei cando van a ser unhas cebolas grandes. A cebola, desde que botamos a semente na terra hasta que está o ceboliño para trasplantar, poden pasar 2 meses e pico, ou 3, dependendo do frío que faja, non? Entón, cando teño que plantar, sementar, que é diferente a plantar, cando teño que sementar as cebolas, vai a depender de cando ti as plantes, non? Porque a cebola podes plantar prácticamente todo o ano, non no verán, pero o resto do ano sí, porque hai tipos de cebolo que se plantan agora no inverno. Cebolletas tamén se plantan no inverno, os calzots tamén se plantan no inverno, é unha cebola. O que pasa é que é unha cebola xa no seu segundo ano, e o que comemos son os grelos. É como se fora unha cebola grelada, os calzots. En este caso, supoño que me pregunto polas cebolas de jardar para todo o ano, que eu me imagino que en Sas, pois que a plantarán sobre marzo e abril, e maio, todo máis tardar, non? Porque as cebolas xa hai que recollerse en agosto ou setembro como moito tarde, non? Entón, ten que calcular, se tardan 3 meses máis ou menos en estar para trasplantar, ten que pensar cando as quer plantar ela. Se as vai a plantar en marzo, tenas que sementar en xaneiro ou a finales de diciembre. Sempre tendo en conta que o sitio onde está que non se encharque de agua,
e se vai a facer moito frío, cubrilas cunha teliña que hai, que é a mar de baratiña, que se chama manta térmica de cultivos. É moi barata, moi económica, de verdade, máis pode ser jardar dun ano para outro, e non, é un cortavientos total, pero, sin embargo, se lle chove encima para a chuvia, pero non deixa que caian jotóns grandes. Manta térmica de cultivos, sí, chamase. Sí. É como unha manta moi fininha, como se fora entretela de, bueno, ao mellor, digo chua, non sei o que é isto tampouco, entretela de pejar de as telas cando queres facer como un, como unha tela un poquinho máis gruesa, pois ese tipo de tela é así un poquinho parecida. Pero bueno, que é moi fácil de conseguir, é moi económica, dura che dun ano para outro, así que recomendo. O sea, que calculo os tres mesiños antes. Atrás, sí, ¿no? Máis ou menos. Pues seguimos, que temos mes. Veña, veña, hoxe cada vez temos tempo e que aproveitar. Mira, hai xente que xa vai facendo cousas que ti xa comentas. Ah, que guai, sí, sí, que sigo os consellos. Claro, ah, fixen un marmelo seguindo a receta de Nusca. Sí. Delicioso. Que rico. E conta, é un cubo espesante natural para as marmeladas de amorodo, de framboesa, etc, etc. O que engado sempre é unha mazata bardilla, porque ten pectina. Un papel que ten pectina. Claro. E non sabe se fai moi ben ou se hai outro. Fai, non, non, fai correcto, fai perfecto, porque é unha maneira natural. Mira, hai moitísima, o sea, a mermelada pode se facer de frutas, verduras, hortalizas, de calquera cousa. De feito, a mí as que máis me gustan non son de froitas, son máis ben de hortalizas. Regalaron outro día unha de pemento de padrón. Cousa rica, porque pica un pouquinho, sí, sí. É moi boa. Pois bueno, de pimento morrón normal, a mermelada de tomate para mí son das mellores. Ademais pode acompañar super ben con carnes, con peixes, e máis que a mermelada da mañán na tostada. Bueno, pois, o que íbamos, non? Que hai moitas frutas que xa teñen pectina de xeito natural. O sea, o membrillo, a fruta membrillo, a que é amarilla, que é otoñal e da hora, non necesita que se lle faja como un engadido extra de pectina, porque xa o ten, a non ser que te poñas a estonar o membrillo, que hai moita xente que o fai, e depois ten que añadir pectina, que hai para comprar tamén, é como se fora un gelificante. É unha especie como de agar-agar, pero non é agar, non é, non chega a facer como unha soldadura, sino que fai como unha ligadura, para que o azúcar faja como aspecto de mermelada, esa cousiña así como gruesa espesilla. E fai moi ben añadirlle unha masán. Non ten por que ser tabardilla, porque calquera tipo de masán contén un montón de pectina. Que pasa que a tabardilla, que sempre lle vai a dar un toquiño ácido, que se mola moito, máis, é moi interesante para ser con que mermeladas. E claro que fai ben, porque é a maneira natural de añadir pectina a unha mermelada que non che quedou moi espesa. Botarlle unha masán. Sin añadirle cada canto cantidad de froito. Cada medio quilo ou así, tampouco, un ou dúas, tres ou tal. E canto máis maduras estean, mellor as masáns. Por exemplo, agora empezan as golden a empezar a caer dos árboles e as oliñas xa, porque xa están moi maduras. E canto máis maduriña estea, máis pectina vai a ter. Pa añadir xa a mermelada. Pois mira, empezamos hoxe falando de ver mi composteira, ah, sí? Pois acabar tamén, eh? Tamén, porque, a ver. Mira, di aquí a pregunta para ti, Panusca. O meu vermicomposteiro de californianas moi ben especificado. É como o teu, xa, o sea, que teñen claro como o teu. Pero sí, te fai un mes, porque tiña un anterior que era comprado de plástico. Cando fixemos o cambio dun para outro, cheiraba. Tiña gusanos iguais os que mostras ti nun vídeo, de que teñen mosca, soldado e outros gatos. E non lle boto nada que non se lles poida botar. Entón, aí ven a pregunta, entendeu? Sí. Xa lle volvín botar follas secas, non o volvín a remover. Pero, que me estará pasando? Porque, a ver, ten aí problemas. Hai varias, sí, hai varias cuestións. Unha que, vou empezar polo final, porque dixestes, non o volvín a remover. O a verme composteira, o sea, a verme composteira non se revolve. Non se pode revolver nunca, porque elas van a ir comendo superficialmente. Non poden vivir soterradas. Recordas que dixen, sí, que as nosas vivían enterradas e alegres de la vida? As californianas non necesitan estar a derriba e sin peso encima. O sea que me imagino que se ás veces o revolve, fai mal. Eso non se pode facer. Elas van a ir comendo e van a ir deixando debaixo delas o compostaje todo, e elas van a estar na parte de arriba. Si lle cheira mal, di ela que non lle bote nada que non se pode, teño que dudalo. Porque ao mellor hai demasiada humedade, nunca pode cheirar mal, porque senón é porque pudreu algo.
E para secalo, mellor que follas é un puñado de serrín, porque o serrín é como máis inmediato. As follas vai a custar moitísimo absorber esa humedad. Entón, cando temos un problema de demasiada humedad nunha vermicomposteira, nunha composteira é diferente, pero nunha vermicomposteira, mellor é un puñado de serrín. Sabes, de cando estamos cortando a leña ou así, eso é como máis inmediato. Non me acordo outra cousa. Sí, que decía das moscas soldado, pero as moscas soldado son como blancas. Si son blancas é porque os ovos morreron por algún motivo, que dá igual cal sexa. Ao mellor outro bicho foi absorvelos. Hai bichos que se meten como nos ovos e absorben como por dentro, sabes? E ao mellor foi eso. Pois ata aquí chegamos, que bárbaro, que maravilla, de unos tempo a dar resposta a toda canta pregunta nos foi chegando. Animamos vos a que sigades, e-mail, correo electrónico, WhatsApp, a chamada telefónica, calquera forma é válida para entrar en contacto con Nusca Chousa, que volverá o vindeiro xoves a poñer en funcionamento a nosa horta ou noso horto. Ata aquí chegamos, Nusca, que prazer tan maravilloso. Estou encantadísima de contestar todas esas preguntas, porque me sinto, ademais, non sei, valorada, pero, bueno, retomaremos os temas que traía pendientes en outro momento. Se hai máis días que romerías. Ata semana que ven, Nusca. Veña, hasta semana que ven, un bico.